O Concello de Rianxo ten luz verde para arranxar as escolas unitarias de Quintans e Pazo. As obras comezarán no verán aproveitando as vacacións escolares. O Concello de Rianxo acaba de recibir a autorización da xefatura territorial para desenvolver o proxeto de rehabilitación das escolas unitarias de Quintans e Pazo. O alcalde de Rianxo, Adolfo Muñoz, amosou a súa satisfacción de poder acometer os arranxos nestas escolas, que, segundo explicou, ofrecen servizos aos veciños e permiten fixar poboación no rural. Esta é a primeira das actuacións que se vai a desenvolver para continuar logo co resto de escolas unitarias do municipio. O orzamento ascenda a 500.000 euros. Esta partida permitirá realizar importantes arranxos nas unitarias obras de importante calado, como o cambio do tellado, a dotación de calefacción ou o repintado dos edificios, entre outras. Chegou xa, polo tanto, esa comunicación que nos permite pois xa poñernos a traballar no que será a licitación para que a principios do verán eh, empezando por estas dúas podamos facer unhas actuacións agardo polo valor do crédito que se solicitaron no seu momento de son 500.000 euros. As actuacións no pazo eh, serían reparacións no tellado, colocación de novos canalóns, eh, conducción das aguas pluviais, reforza de estrutura de formigón, recebos para eliminación de partes soltas, etc. etc. O mesmo no edificio de Quintáns, que tamén necesitaría reparación de tellado, eliminando os condutos de ventilación e as chimineas, novos canalós, baixante a vista, reforzo a estrutura de formigón, etc. etc. Rianxo é un dos municipios con maior número de escolas unitarias ten oito e o equipo de goberno tratará de manter as operativas xa que dan un servizo importante no rural. O que desde o grupo de goberno do Concello eh, longamente defendíamos, sabíamos eh, por, por conversas que houve que eh, a, o que a educación da xunta non vai actuar sobre as unitarias, que as súas política é basicamente pechalas, Por tanto, nos deixa o Concello coa responsabilidade de edificios que son municipais, edificios que temos que manter, pois actuar niso. Xa no seu día defendimos e así foi explicitado tamén nos diferentes plenos, e gañou a posición que nos implicaba a realizar as actuacións nun dos Concellos e que tamén un dos sinais de identidade de, de Rianxo que máis unitarias ten de toda a provincia e incluso pois, de toda Galiza. Pese a nosa poboación, apenas superamos os 11.000 habitantes, eh, temos oito escolas unitarias máis unha unidade central. É eh, unha proporción de escolas unitarias que non ten prácticamente ningún outro concello. Iso permite que un dos elementos, como é a escola unitaria, a escola e educación, eh, axudar a seguir mantendo e fixar poboación no rural. O concello solicitou un crédito de medio millón de euros nunha entidade bancaria con devolución a cinco ou seis anos.